espazo para a crueldade se é sincera. Amósanos a mesa de disección e o contacto co bisturí, coas pinzas e co espéculo. Pero deixa tamén todo de lado para percorrer a pel con calma, sabedor de que a pel é o máis profundo que posuímos as persoas, porque cunha caricia na meixela, desprazándose ata a caluga, onde o hipotálamo fainos vulnerables. Compartimos con el os roces, as vibracións, as presións, as cóxegas, a calor e o frío das ausencias. Amósanos a postura, o peso que sostén nas súas mans, as actitudes dos músculos e a forza da entrega. Expande esa sabedoría dende o seu cerebro até os nervios todos deses corpos que xa non lle son alleos. E coa vista, se os seus libros emitisen cores, a cor deste sería gris metalizado, porque transmite frío e consistencia, ainda que iso si quécese conforme avanzamos, ata cadar a coloración dunha trave ao sol. Non podemos escapar da súa ollada, eterno observador incansable e compulsivo. Contempla todo o que o rodea para descubrir o que agochamos no noso interior, o que lle ocultamos aos demais, pero non á súa mirada pouco inocente xa. Pero non xulga a ninguén, consólase e consólanos só con ollarnos. E pode cambiar o noso mundo só con contemplalo, reescribindo, inventando con emoción un alguén mellor para nós dende nós. E todo existe como existe únicamente porque así o sentiu e así o quixo, sentir e crear. E Alberte crea e recrea a súa Sulixén particular, que poderíamos ser calquera, só con que lo desexase así. Coñecedor do poder das palabras, utilizas o seu antollo e beneficio e transforma con elas a realidade. Se decide lanzarte, acariñarte, tocarte, sublimarte coas palabras, sabe como pode facelo e faino. Aínda que ás veces traizoume e comigo as palabras, e entón abandónome ás palabras que concibo como soletas, unha conspiración contra min mesmo. O oído, do mesmo xeito que o libro está cheo de imaxes, é un libro visual tamén, é un libro sonoro, se cadra pola ausencia do mesmo.